O alcalde Manuel Ruiz expresou durante unha reunión cos grupos da oposición para analizar o desenvolvemento do Plan Reactiva a súa intención de darlle continuidade no vindeiro exercicio a través de partidas orzamentarias e do remanente. No transcurso da xuntanza realizouse tamén un seguimento do plan aprobado en maio, destacando o alto grao de cumprimento das medidas. Entre elas, as rebaixas fiscais como a redución do imposto de circulación un 3%, a gratuidade das matrículas para segundos fillos na escola infantil e no Conservatorio Municipal, ou a ampliación das exencións na ordenanza de terrazas e no vado dos taxistas. No que atinxe o comercio local, o alcalde destacou o lanzamento da plataforma de comercio electrónico Ribeira Store, ou as 16 solicitudes recibidas na convocatoria de axudas para a mellora da competitividade. Púxose en marcha tamén o plan Innova Formación para incentivar a adquisición de equipos informáticos nos establecementos locais. Con respecto á hostalería, Manuel Ruiz anunciou tamén a posta en marcha dunha campaña de actualización hostaleira para a mellora da calidade e da competitividade do sector mediante cursos de formación. Tamén se fomentou a adquisición de novos coñecementos entre a veciñanza cos cursos online Ribeira Academy que ofertaron máis de 1.300 prazas. O alcalde referiuse tamén ás axudas directas a autónomos e PEMES que se viron afectados polo COVID, o incremento das axudas de emerxencia social para que aquelas familias en risco de exclusión puideran facer fronte a gastos derivados do alugueiro ou á compra de alimentos e produtos de primeira necesidade.